e os seguintes, a última ponencia xa do día. E nada, xa nos vemos noutra ocasión, esperemos, presencial. Moitas grazas. Hasta logo. Hasta logo. Hasta logo, grazas ás tres compañeiras. Damos entón paso agora á última intervención, ao último relator destas xornadas de educación infantil, que é Carlos Calvente. Carlos é orientador na actualidade no Centro de Educación Especial Manuel López Navalón, en Santiago de Compostela. Tamén é especialista en educación infantil e traballou xa desde o ano 95 ata o 16 nesa especialidade infantil en Vilariño de Conso. É membro do proxecto de convivencia de educación infantil Cholo en Ela e, como tal, acompáñanos hoxe nesta xornada. Cholo en Ela é un proxecto de convivencia conformado inicialmente por un equipo de mestras e mestres de infantil para organizar unha festa de transversalidade. Este proxecto, que está autoxestionado pola comunidade educativa, que perviviu no tempo desde hai máis de 20 anos, traballa co alumnado de educación infantil do Oriente Ourensán a prol da igualdade, da innovación educativa e do fomento de materiais lúdico-educativos na nosa lingua. Trátase dun proxecto de plena actualidade nas comarcas da zona oriental de Ourense, que tamén, ademais, quere darse a coñecer noutras partes do país, e que se vertebra alrededor do achegamento afectivo á nosa lingua e da súa normalización lingüística tamén. Cholo en Ela son un globo e unha pinga de auga do río Sil. Son os personaxes e os referentes desta proposta educativa, que cohesionan as distintas iniciativas levadas a cabo por eles como grupos de traballo, dos que mesmo xurdiu unha formación musical para nenos e nenas que fornece un tema para cada edición dos encontros que organizan anualmente e que xuntan arredor de 1000 persoas entre alumnado, familias e profesorado da contorna. O da pasada edición foi Aio Galego, gravado en pleno confinamento e cunha variada participación na liña do que se propón desde Cholo en Ela, que apostou polo emprego da nosa lingua para desde ela achegarse a calquera outra. Para falarnos máis polo miúdo, como vos decía, deste proxecto que é tan interesante como pioneiro tamén, contamos coa presenza de Carlos, que alén de, como dicía ao principio, ser orientador e tamén especialista en educación infantil, delegado sindical da Cigansino, compañeiro noso que sempre está disposto a botar unha man para que as cousas melloren non só no eido educativo, senón tamén fora del. Grazas, Carlos, pola túa colaboración, non agora nesta actividade, senón tamén noutras, porque é un colaborador asiduo noso, e nada máis xa che dou a palabra para que nos fales do proxecto Cholo en Ela. Decir tamén, así a modo de piada, pero bueno, dicir que Carlos acaba de recibir a vacina agora mesmo, entón agradecemoslle tamén o esforzo de vir correndo para participar nestas xornadas, porque se ben é certo que tiñamos, como decía Ana ao principio, a lousa en riba de que funcionen as cousas técnicamente, temos outra non menos pesada que a das vacinas que nos están poñendo os profesores e profesoras neste momento. Veña, grazas, Carlos, e moitos ánimos. Ola, boa tarde a todas, a todos. Non sei se me oides ben porque teño o ordenador así un pouco petado, entón vou intentar non subir non vou compartir a presentación por se se me peta e todo, vale? En cuanto, vos supoño que podedes mirar tamén en internet, e claro, se poñedes agora mesmo no buscador Cholo en Ela, Cholo como Cholo Simeone, sempre decimos así a piada, en Ela, nela como canela, pero sin o K, pois veredes múltiples entradas, un canal propio de YouTube que se chama Cholo en Ela Convivencia, e sobre todo de cara á cuestión máis de usos e recursos, temos un WordPress que vamos actualizando cando vamos podendo facelo, e que se chama convivenciacholonela.wordpress.com. Entón, mentre eu vou falando, isto era a primeira
vou intentar a ver se non se me peta Ana e compañeros, intentar compartir o escritorio e se me vai ben, pois os poño a presentación. Cual é a idea originaria nosa? A idea originaria nosa é pois unha cuestión moi sinxela que nos plantexamos no ano 1997, xa choveu un pouco, non? E no ano 1997 a infantil, digamos, estaba casi recén nacida ou recén nada no sistema educativo español, no sistema educativo galego igual, comenzara nos anos 90, calocse, non? Claro, pois os profes de infantil que tiñamos, estábamos aprobando a oposición daquela, tiñamos o problema de pelexarnos con todo un claustro categorial e casi propedéutico que era os de infantil só valen para limpar mocos, e pouco máis. Os de infantil non van os e as, perdoade, intentarei empregar as e os indistintamente por aí. Os de infantil só valen, como decía, para limpar mocos. Os de infantil non van nunca a excursión, porque quen vai levar eses cativiños e cativiñas por aí, non vai a mancarse, non sexa o demo. E, contrariamente, pois tiñamos pois toda a cuestión de, pois o que nos decía tamén a LOCSE recén estrenada no 90, que era que a educación infantil era para sair, era experiencial, era activa, era participativa, e era un pouco abrirse a vida, non? Entón, daquela, en un curso de intercambio de experiencias de educación infantil no ano 97, pois surdiu a idea de facer unha concentración, unha excursión, pero, claro, con todo o medo que nos metían os directores daquela no corpo, pois era, claro, e onde levamos os nenos e as nenas, non se vayan a mancar, como ten que ser a viaxe, que problemas podemos atoparnos, pero é que para nenos non encontramos unha cuestión clara. Pois daquela estaba moi de moda o que se chamaba investigación na nación, e dixemos, pois, bueno, vamos a crear un proxecto baseado na resolución dun problema, e vamos a crear as actividades dende a propia titoría, ou dende un grupo de titorías, e vamos a intentar implicar as familias. Isto, hoxe, son 25 anos despois ou 24 anos despois, pois sona un pouco mellor, pois, hai xente que o está facendo, ou estamos facendo en casi todos os coles. Eu a experiencia que teño é que en moitos coles aínda non está extendido e quizás sería o máis desexable, non? Implicar as familias na educación das crianzas. E nos daquela, pois, tiramos un pouco a piscina con esta idea e empezamos a conformar. E dixemos, bueno, vamos a crear un día de excursión. Cando poñemos esa excursión? Pois poñemos esa excursión no cabo da primavera. No cabo da primavera era maio, despois das letras galegas, sobre todo por buscar pois un pouco a idea de ter unha boa climatoloxía. Era o principio básico, non? E dixemos, bueno, onde participamos? Pois vamos a intentarlo facelo primeiro pois en unha vila grande. A primeira vez foi no Julio Gurriarán, no Barco de Valdeorras. E, ao mesmo tempo, pois dixemos, que actividades podemos crear para os nenos e as nenas? E en esa liña de traballo, pois empezamos a decir, bueno, vamos a crear 4 ou 5 áreas de actividades distintas. As actividades distintas que empezamos a crear foron pois xogos moi acaídos, é verdade, para a educación infantil, pero tamén para a educación primaria, secundaria, a todo o mundo nos encanta xogar, é un motor de aprendizaxe, non? Vamos a crear un área de lingüística, de contacontos, de contar contos da zona, de recuperación etnográfica. Vamos a crear un área de obradoiros propios de manipulación con distintos materiais, segundo o que sexa, e vamos a vertebrar todo isto, e despois un área de, tamén chamamos exhibicións, e nos chamamos coloquialmente
brincadeiros, que son estes hinchables que hai polas festas de calquera pobo ou vila, non? Claro, daquela, no ano 97, non é o mesmo que chegara un brincadeiro ao barco de Valdeorras, que probablemente chegaban sempre, e que chegaran a Vilariño de Conso ou a Viana do Bolo. E isto era, pois, unha cuestión interesante tamén. Con todo ese cóctel de ingredientes, pois empezamos a movernos e a ser reflexivos en unha serie de cuestións. E, bueno, nós no rural temos o galego de tirón, ¿no? O sea, temos o galego natural. O galego é moi raro ou rara a nena que ven falando castelán a escola, ¿no? Normalmente, pues, casi todos os nenos nenas no rural viñan falando galego. Pero, claro, nas vilas pequenas, xa non era tanto así, porque nas vilas pequenas daquela, lembrando, pues, un pouco enquisas que fixemos para ver quen falaba galego e quen non no ano 97, pois xa había xente que había nenos, grupos de nenos nenas, que xa había máis fala, había algúns presenza de castelán falantes, non? E, sobre todo, na Vila do Barco, pois o que era o castelán falante era un punto, o sea, había que traballar o que se chamaba daquelas e o que moita xente, militante, seguimos chamando, pois, a normalización do galego na Galiza, non? E claro, pois, con todo iso, pois, empezamos a pensar un pouco que facemos. O primeiro ano foi unha experiencia moi modesta, e vertebramos o proxecto con outra cuestión moi importante que aínda hoxe non se recollen. Sabedes que todos e todas falamos de temas transversais, podemos falar de igualdade, podemos falar de educación ambiental, podemos falar de educación emocional, pero o que, e isto, o sea, podes revisar tanto a legislación LOCSE como as posteriores, en educación infantil isto se trata de perfil ou rozándonos levemente, porque non hai un articulado, igual que na primaria si que hai, que se define esta cuestión, ¿no? Entón, pois tuvemos 4 ou 5 puntos de partida importantes. Un era a transversalidade, un segundo punto era o idioma, un terceiro punto era a cultura, un cuarto punto era crear unha actividade propia para nenos e nenas de educación infantil e crear, que daquela tamén era bastante importante, pola escaseza de materiais en galego. Daquela, pois, estaba o Xabarín Clube funcionando a tope con un montón de grupos que cantaban en galego, pero despois nas aulas as cancións que chegaban en galego pois eran o tipo a galeguización de cancións como El patio de mi casa ou cuestións deste tipo, ¿no? Pois a partir de aí nos embarcamos en esta cuestión, pois un grupo de mestras, mayoritariamente, e algúns mestres, creo que éramos 3 ou 4, e empezamos a definir o proxecto. Un proxecto que arrancou moi fácil. Como arrancou? Pois reunímonos un día e dixemos, bueno, vamos a facer unha convivencia onde nos reunamos todas as aulas infantiles. Que necesitamos? Pois necesitamos participación das familias. Pero, bueno, todas as familias non poden vir, porque senón serán moitas e non damos collido en un sitio, non? Pois, bueno, pois mirade, vamos a facer que veña un pai ou unha nai por cada 3 nenos. Un pai que titorice a 3 nenos. E vamos a empezar a facer unha serie de reunións de preparación dese equipo de traballo que vai ir á exposición. Donde se vai facer as reunións, este tipo de reunións? Pois este tipo de reunións se van a facer en cada titoría. Cada titoría, cada profe titora ou cada profe titor prepara esa reunión e nós vamos a ir dando unha serie de pautas e estrategias para que se vayan, para ir dinamizando e ter uns mínimos puntos de acordo e de consenso en esta cuestión. Claro, eso implicaba pues, un modelo de escola totalmente distinto. Implicaba un modelo de escola de relación, de intercambio e, sobre todo, un modelo de escola colaborador.
ao principio non nos dimos conta o primeiro ano do que estábamos creando, ¿no? Pero resulta que funcionou moi ben. Funcionou moi ben, fomos o día 28 de maio do ano 97 ao barrio de Valdeorras, dímonos conta que as familias quedaron encantadas, que os nenos quedaron encantados, que a xente se motivou moitísimo en a creación de xogos, de psicomotricidade, de obradoiros distintos con area, con auga, con... E dixemos, ostras, pues isto funciona. O primeiro ano xurdiu a mascota Cholo, que é unha metáfora do xogo en si mesmo. Un globo é algo motivador per se para calquera neno. Tú hinchas un globo, a non ser que lle teña alergia ao látex, que tamén os hai, que as hai, que lle teña alergia ao látex, casi todo o mundo xoga con un globo. Funcionou moi ben. Quedamos moi contentos, moi contentas, recollimos unha serie de avaliacións, de enquistas de avaliación aos propios nais e pais participantes, vimos que funcionaba e dixemos, bueno, vamos a estandarizar isto, vamos a darlle unha estructura de traballo para esta cuestión. Eso foi o ano 97, no ano 97 participaron solo 12 titorías e 200, creo recordar, 200 nenos aproximadamente. Non sei se eran 200, sí, 220 nenos e nenas. O ano seguinte, pois, xa pensando un pouco na elaboración de memorias, que isto estaba vinculado ao primeiro ano non, pero o segundo ano xa estuvo vinculado á creación de seminarios permanentes dos centros de profesores. Antes se chamaban CEFORES, antes de CEFORES, CEFOCOS, e agora aquí na zona de Compostela pois chamase CAFI e Centros de Formación e Recursos, se chaman agora, non? CEFORES. Pois aí creamos unha serie de seminarios permanentes, creamos 2 en concreto, para deseñar esos xogos, esas exhibicións, esas actividades que íbamos a poñer en marcha. Entón, a segunda unidade, o segundo proxecto de encontros que fixemos foi no curso 98-99 e aí xurde Nela. Nela, daquela démonos conta do que os acabo de comentar de infantil a transversalidade se tocaba, pero non, o sea, sí, pero non sabíamos como. Realmente, pois, basándote en modelos como o Gardner ou calquera outro, as inteligencias múltiples, toda a cuestión do traballo transversal, o desenvolvemento emocional máis importante que se produce na vida é a partir no 0-6, na nosa etapa. E isto hai que poñerlo en valor, é dicir, bueno, pois temos que poñer en valor que o tema transversal debe ser un motor da educación infantil. E claro, pois a partir de aí, pois dixemos, bueno, nós temos unha mascota, daquela chamamos de mascota a Cholo, vamos a crear unha mascota pois que contemple o masculino e o femenino. Aquela só pensábamos en esa línea, un día que poderíamos incorporar outros personaxes. Entón, a mascota Nela, pois, era toda se estades vendo, ou se podes ver por internet, era unha pinga de auga, era azul, tiña de pelos as cores do arco da abella, as cores da transversalidade e as cores de pois, toda a educación de emocións importante que temos que facer na educación infantil. Claro, nos o primeiro ano pues, realmente creamos 4 ou 5 fichas de materiais, non nos deu tempo máis. O segundo ano xa fixemos algo máis estructurado, pero pensade que hoxe en día podemos crear con un teléfono o que en 5 minutos o que antes levaba, non collía un disco destes de plástico que había, non sei se os acordades da disquetera esta de AS, chamábase, discos de 3,5, non? Volvíamos os micos para crear o material gráfico. E dixemos, non, pois temos que ir mellorando isto. Vamos a ir mellorando, vamos a ir traballando.
Naquel momento nos centramos sobre todo na transversalidade que xurdiu nela como personaxe diferente e que iban a ir xogando por distintos espacios. O tándem Cholo nela impactou moito nos nenos. E despois as condicións que creábamos a nivel condicións de participación implicaba que cada tutoría tiña que levar deseñado un xogo, un obradoiro ou un contaconto. A partir de crear que en cada tutoría, nese deseño, deberían participar como mínimo 2 ou 3 pais ou nais de alumnos, que non foran cos nenos, que non foran os pais ou nais titores. E que cada tutoría debería establecer un calendario de reunións para a participación. Por qué? Porque, claro, nós na primeira convivencia xuntamos 220 nenos e 12 profes e uns 30, 40 pais nais. Na segunda convivencia xa cambiou, xa subimos a uns 500 nenos aproximadamente e o número de profes tamén cambiou e nós tiñamos moito medo a que se nos perdera un neno ou unha nena, a que se mancara, a que hubiera calquera problema. Entón, empezamos a deseñar unha serie, de primeiro momento, unha serie de decisións logísticas que nos facilitasen toda a cuestión. Si podedes ver imaxes aí en internet de fotos da convivencia ou vídeos, observaredes que hai os nenos visten distintas camisetas de cores. Cada camiseta de cor equivale a unha titoría ou a un centro. E cada neno levaba un carné identificativo como se fora a participar en un congreso ou nestas xornadas se fora en vivo e en directo con o seu nome, o seu cole e así. Os profes e as profes levaban outra cor de camiseta. Para nós, os que movíamos a actividade, saber que quen era profe e quen era pai ou nai, quen era familia dos nenos, non? E por último, os seminarios, os organizadores e organizadoras levaban tamén outra cor de camiseta para distinguirnos en toda a cuestión. A partir de aí empezamos a crear, xa na primeira e na segunda convivencia vimos que funcionaba moi ben e os nenos se movían libremente por unha serie de talleres e por unhas zonas de actividades que eran os contacontos, as exhibicións, os xogos e demais. Resultado da segunda convivencia, empezamos a ver que tiñamos que ir mellorando en deseño. Empezamos a introducir elementos moi típicos da infantil como é a música. A música non se contempla na infantil directamente, xa sabedes que o profe ou a profe de música vai a infantil se quere, traguemos os que teñen aínda libro de textos ou proxectos que lle chaman de infantil, que veñen das diversas editoriais, veñen unha música aí enlatada, prefabricada e moi castelanizante, se queredes. Entón, a partir de aí empezamos a crear, a deseñar tamén a nosa música. Xa no ano 99, que era o proxecto chamábase Cholo nela Camiño das Estrelas, era un pouco entonando co xacobeo, xa se empezaron a crear as nosas propias cancións e fomos mellorando nos deseños. Isto todo, eu podo contalo así, pero onde mellor o vedes, dende logo, é no blog, a partir do YouTube, non? Fomos pensando cada ano e fomos incorporando distintas cuestións ao noso proxecto. E cada vez máis, iba sendo mellorado. Non sei se podedes ver este material, que foi o primeiro que nos editou a Xunta, non sei se o vedes aquí, porque prefiro enseñarlo por aquí. Este non está os nosos dibuixos eran super primitivos. Pero, en cambio, o ano seguinte, que era este, xa fomos mellorando. Solo nela andan polo bosque. Se trataba de educación ambiental. Ainda eran dibuixos casi manuscritos, escaneados,
E a partir de aí, pues, como vimos que todo o mundo se implicaba moi ben en a experiencia, o que fomos facendo foi ir recollendo a opinión prácticamente de todo o mundo. Das titorías, das familias, dos seminarios, íbamos incorporando a unha base de datos que nos servía de arranque para o ano seguinte. Que descubrimos nesas avaliacións que facíamos cada ano? Pois que a xente estaba moi contenta na participación na experiencia, que se melloraba bastante o traballo das titorías, que as titorías descubrían pois que as relacións coas familias participando nun proxecto común eran moi interesante, que había xente que non falaba galego, e isto é importantísimo, porque, por exemplo, no barco de Valdeorras, eu acordo nais venezolanas ou colombianas, ou madrileñas incluso, que estaban traballando no hospital de Valdeorras, que, polo feito de participar na actividade onde estaba seu fillo, facían un contacontos en galego. E chegaban ao galego, e chegaban ao idioma, non como fala moita xente, ben sabedes, o decreto 2009, eses que andan por aí, e esas que andan por aí dende 2009 chamándose Galicia bilingüe, o cual é un insulto á intelixencia, non? Pois non chegaban dende, tan sequera dende un conflicto, sino chegaban de boa gana. E aparte a xente se sentía super satisfeita nesta cuestión. Estou falando do ano 2000, 2001, 2002, por aí. Isto era moi interesante porque realmente pues, estaba facendo un traballo de normalización de fondo, é dicir, a xente que quería participar en os contos ou que quería participar na experiencia sabía que o galego era canle habitual en Amer. Isto é importante. Despois, había unha cuestión que naqueles anos era tamén moi interesante, que sigue sendo nos nosos días, que é o diferente nivel, non sei se me vedes as mans ou tal, o nivel aldea, o pobo moi pequeniño, tipo Vilariño de Conso, vila, que poño o exemplo de Vila de Viana, e xa cidade ou vila grande, como pode ser o Barco de Valdeorras. E nas aldeas, nos tiñamos moita xente bella que nos contaba moitas cousas de cuestión etnográfica. Na vila se perdía un pouco, e xa na cidade pues, se perdía moito máis. Eso eran indicadores, son indicadores sociolóxicos e sociolingüísticos incluso. E isto pasaba. Como fixemos nós? Pois dixemos, así, pues vamos a ver. A convivencia ten que ser cada ano en unha localidade distinta. Como decían os resentidos, como ben dicían os resentidos, en un sitio distinto. Por qué? Porque o ser en un sitio distinto, o que estamos facendo é que cada sitio acolla tipo sede olímpica, por poñer un exemplo, sede olímpica ou sede de mundiais de fútbol ou así, pois acolle o proxecto con ilusión. O primeiro ano, bueno, foi así un pouco, facémolo no barco porque é o motor de arranque. O segundo ano xa había distintos candidatos que decían, profes que decían, non, é que o DIRE ou a DIRE e o equipo de ciclo infantil quere leválo ao meu centro. O segundo ano pois, foi no Bolo. O terceiro ano foi en Sobradelo. O ir cambiando, o que facíamos era cualquera cuestión cultural dese concello se puña en valor. Cando foi a Vilariño de Conso, por exemplo, temos ali un museo etnográfico importante, foi no ano 2000, e despois, ao cabo do tempo, creo que no 2015, que de segunda volta, pois sacaban cousas do museo, se puña e se pasaba todo este material ás titorías. Toda esa información facía que moita xente, é increíble o que vou dicir, pero que en unha bisbarra formada por 8, 9, 15, 20 concellos, nunca tiñan ido ao concello do lado. Os desplazamentos eran o mellor a Ourense, ou a Ponferrada, ou o Barco, ou a Verín, pero a Vilariño de Conso, pois non. Ou mellor a Manzaneda, non. Ese intercambio, pois, serviu para que houbera un intercambio de comunicación importante entre as titorías
Unha cousa que funcionou bastante ben. Outra cuestión que quero salientar do noso traballo foi o que foi a conformación de equipos de traballo. Levamos dende o ano 97 ata o ano 2021 traballando nas nosas zonas esta cuestión. Hubo xente que se foi para outras zonas de Galicia e se sumaron ao proxecto dende na convivencia en moitos, algún ano participaron incluso colexios de Castela León, limítrofes aí da zona do Bierzo, de Lugo, participaron San Clodio, participou Quiroga. Bueno, diredes, bueno, como establecedes ese traballo? Pois nós creamos en setembro, empezamos a crear o grupo de seminarios, o grupo de grupos de traballo, este ano temos 3, que se encargan do que é o diseño dos xogos, o diseño dos obradoiros, e se encargan do diseño do que é o proxecto en referencia ao tema transversal que se vai traballar. A partir de aí, establecemos unha serie de reunións con tutores e tutoras donde vamos vendo quen participa. Na nosa zona do Barco participan prácticamente todos os centros. É moi raro, todos os concellos do Barco, vou dicir, o Barco, Tribes, Manzaneda, Vilariño de Conso, Viana do Bolo, a Rúa, a Vilamartín, todos, sin excepción, están hoxe en día participando. Aparte, as familias nos primeiros momentos do curso o que preguntan, este ano vai haber convivencia? É dicir, a convivencia está instaurada como unha cuestión que é vista con moi boa acollida por todos os nenos e nenas. Bueno, pois aí, no primeiro trimestre facemos todo iso, pensamos que vamos a traballar, cual vai ser o centro de interese, temos unha primeira reunión con tutores e deseñamos xogos abertos para que a xente os poda procesar, adaptar, cambiar e poñer a seu gusto. Cada tutoría vai traballando, pois mira, eu teño esta idea de xogo, vai ser un circuito de psicomotricidade, pero mira, como son os castros, pois vou facer que haxa distintas pedras que vou facer de polispán ou do que sexa. Pois cada quen adapta o seu proxecto, porque a idea é que o proxecto sexa inclusivo, é dicir, que se recolla toda a idea que se lle ocurra a calquera persoa. Entón, en ese sentido, a verdade, funcionábamos ao principio, levábamos moitos disgustos porque había xente que quería ser máis inflexible, pero despois fomos pulindo esta cuestión e realmente é un proxecto aberto que cada quen adecua dende as súas posibilidades nas súas tutorías. E diredes, bueno, como financiades ou como se pode levar isto a nivel xestión de diñeiro, non? Ben, as camisetas dos nenos, os nenos e as nenas compran as camisetas e queda unha parte para a tutoría para que gaste no que é o diseño do xogo, no diseño do obradoiro. E nós os cartos que nos dan polos seminarios permanentes, os grupos de traballo, o que facemos é un fondo común para darlle a cada tutoría según as súas necesidades. Todo isto se recolle, evidentemente, unha memoria económica todos os anos, darse contas a todo o mundo do que se gastou e todo vai quedando aí. Despois, unha cuestión que mirada hasta onde chegou o tema, o transporte escolar, ao final, o que foi a xefatura territorial de Ourense, hubo anos en que se encargaba ou pagaba directamente a xefatura territorial, dada a importancia da actividade, é dicir que xa era unha actividade, digamos, institucionalizada, que incluso tedes os nosos materiais no portal da lingua. Portal da lingua na Secretaría Xeral, están os materiais da convivencia. En ese sentido, pois, bueno, logramos que dende a base, funcionando autónomamente, se recoñecera o traballo dos mestres e das mestras, non? Que a mí é o que máis quero salientar en esta cuestión.
realmente temos unha necesidade de reflexión na praxe, na práctica educativa, pero sobre todo temos unha necesidade perentoria de crear e artellar traballos en equipos. Os equipos, igual que nos inicios decíamos que a nosa convivencia de educación infantil, a educación infantil non se cingue ao valado dun colexio, ten que estar fora, pois realmente os equipos de traballo deben ser en rede. É dicir, pensad unha cuestión. A formación que temos, non digo a da SPG, porque está Ana por aí, e está aquí a compañera tamén da SPG, non digo esta, sino digo a formación que temos a nivel institucional cada vez máis está sendo máis individualista. Se propicia o individualismo na formación. E nós temos que ir a outra cuestión. Temos que ir a formación de equipos de traballos autónomos. O sea, porque os docentes e as docentes podemos dar moito de nós e podemos crear da nada. Eu estou contando unha experiencia que xurdiu dun problema. Os nenos de infantil nun cole non tiñan pasta para ir de excursión a unha actividade para nenos de infantil. Ese foi o noso problema. Que levamos 25 anos. Pero grazas a que? Grazas a traballo en equipo. Saber activar traballo en equipo. E nos 25 anos estes pasamos de cantar viva la gente a o ano pasado, pois, crear, que Ana dixo aí o galego foi o ano anterior. O ano pasado creamos, en pleno confinamento, Covid que te vin. E creámolo, cada un dende a nosa casa, incluso chamando a xente, a familias que son nenos que teñen nenos en la convivencia infantil, decir, oye, queres colaborar? Nenos e nenas que pasaron pola convivencia infantil hai 10 anos, oye, queres colaborar? Sí, eu toco, eu non sei que, eu non canto. Que foi un vídeo colaborativo donde incluso hai nenas de compañeiras da CIGA Ensino de Compostela. En ese sentido, pois é algo que é gracias ao traballo colaborador e ao traballo en rede. Unha cuestión importante é tamén, aí, espero que se tedes tempo e os interesa a cuestión, miredes esta, perdoade que me dea un pouco a volta, pero quero que miredes estas dúas unidades. Esta se chama Cholo en ela en igualdade. Ano 2007, está no WordPress, ten unha canción, Nos en igualdade, no ano 2007, estamos en 2021, pasaron, se non me equivoco, 14 anos, pues estamos falando da construcción de xéneros na línea de Marina Subirá ou Cristina Brullet ou outras tantas pedagogas importantes que non se nos fala, o sea, dende a Xunta, pois isto está feito no ano 2007. E esta outra, que quero tamén que tedes aí o material todo, Cholo nela, descubrindo lendas, que do ano 2008, non sei se a vedes por aí. Entonces, en estas se fixe unha construcción etnográfica, un traballo de investigación etnográfico polos propios nenos e nenas de educación infantil de todas as bisbarras, porque en 2008 tiñamos dúas zonas de actividades. Unha estaba con sede en Verín, que abranguía toda a zona de Agudiña ata Ourense prácticamente, os Blancos, Raíz de Veiga, Xinzo de Limia, Verín, Cualedro, todos estes concellos participaban aí e buscaron unha cuestión etnográfica que tedes aí as láminas no WordPress para velas. Ese traballo foi un traballo increíble, non? Para min foi un dos millores traballos que fixemos a nivel equipo. Por qué? Porque integramos o que era fotografía con... Bueno, eso é unha tendencia nosa a facelo, pero o que era fotografía das lendas, dos lugares das lendas reais con debuxo tipo... debuxo animado, non? Debuxo tipo... como... Bueno, pues como están aquí Cholo en ela, non? Vedes? Ese debuxo, pues,
Non sei se o teño por aquí, creo que sí. Me lo contaba de ahora. Esas láminas pues estaban situadas as lendas nos sitios reais. E aí, xa en 2008, empezamos a crear pues, o que eran, o que se chamaba daqueles, se chamaban web quest, que eran páxinas web de información de cada lenda, e integrando. Ese traballo foi bastante bo. Pero a partir, o sea, a cuestión nestes 25 anos a nivel de diseño de materiais evolucionamos grandemente, porque establecimos xa un estándar, temos un diseñador propio desde o ano 2004, creo recordar, ou 2005, que é o que estabilizou pues, o diseño cholo en ela. A partir de 2004-2005 empezamos xa a tocar a música nos en directo prácticamente, a elaborar os temas. E fruto dese traballo pues, foi a recopilación que fixemos en 2017, xa que é un disco libro con cancións tipo Xabarín Clube, con influencias de diplomáticos, de Siniestro Total, de Os Resentidos, por suposto, e onde todos os temas pues, están en galego. Moitos deses temas serviron para introducir en o deserto que nos tinguiu o señor Feijóo de 2009 no que é a cuestión na creación de materiais en galego para público infantil, pois se introduciron cancións que hoxe en día se cantan en casi todas as escolas da zona de influencia da comunidade infantil. E o que vos decía, eu quero, non vou falar 5 ou 10 minutos máis, non moito máis, o que vos decía da importancia dos equipos de traballo. A convivencia de infantil cholo en ela está concebida para levarse a calquera sitio donde profes de infantil queran ter unha actividade de convivencia. É dicir, nós temos os recursos para pasar a cualquera zona e a nosa ilusión sería estendelo por todo o país. É dicir, que houbera convivencias a nivel Santiago, ou a nivel Coruña, a nivel Pontevedra, a nivel Ourense, por todos os sitios. Solo se precisa un grupo de xente que quera implicarse no proxecto dende a educación infantil, entendendo que a educación infantil pues, é pues unha comunicación constante cas familias, evidentemente, e que é un exercicio, este é un outro piar importante da nosa actividade de titoría, unha escola ten que ser pues, de calidade, que emprego galego, evidentemente, pues, aberta pues, a todos os principios que foron os que xeneraron o proxecto neste mesmo, ¿no? Que transversalidade, todos os principios que se establecían en a LOCSE de actividade, experiencia, etcétera, xogo, todo iso. Eu con isto, Ana, prefiro abrir debate, porque claro, tiña transparencia para enseñar aquí, pero non me vai o ordenador, entón, si queredes, eu quedo a vosa disposición, si queredes preguntar cualquera cuestión ou cualquera cousa, estou aí. Ben, pois, que eu vexa no chat de momento non hai nada, entón, se alguén quere facer algunha intervención, pode pedir a palabra a través do chat ou mesmo de viva voz, se non nos pisamos unhas a outras. Non sei, eu conto 20 persoas ou por aí, non? Aproximadamente. Gracias, María Lorenzo, que me está aplaudindo por aí. Gracias. Obrigado. É o que ten este sistema, non? Que deixa as persoas relatoras sen o aplauso merecido na maior parte dos casos, non? Eu non sei se queredes preguntar cualquera cousa ou se queredes que incida en algunha cuestión ou prefiro abrir este debate porque realmente do que tiña preparado na transparencia, pois hai cousas que non podo, se me colga o ordenador, se abro a transparencia se me colga o ordenador. Estes 2 anos tamén, como vexo que non fala a ninguén, pois conto, realmente pois está ocasionando un parón que estamos intentando suplilo con distintas actividades. O ano pasado foi a cuestión do COVID que te vin, foi feito un pouco
a marchas forzadas e ver que posibilidades tiñamos, realmente saliu bastante ben. En os últimos anos, dende 2018, a canción que citaba Ana, que era unha versión dos Ramones, aí o galego, galego, empezaba unha cuestión que iba a ser 3 anos que iban a ir sobre especificamente o Camiño de Santiago, pero o Camiño de Santiago visto dende unha perspectiva totalmente diversa e distinta. É dicir, non queríamos o camiño o uso que poda facer a cuestión institucional, sino buscar pegadas de Santiago en cada concello, o sea, do impacto cultural que ten pues a figura de Compostela e a vertebración que ten no territorio, ver como eso está agochado e despois realmente ver pues o que é a Vía Láctea, o Camiño das Estrelas, como é pues algo moi propio da nosa cultura, é algo que temos pues moi ao lado noso e non vemos. Iban ser 3 anos, o ano pasado iba a ser o Camiño das Estrelas para ver o universo e este ano pues iban a ser os camiños. Claro, estamos en stand-by polo bicho este do que me acabo de poñer a vacuna. Realmente me empeza a temblar o brazo, estou me preocupando. Non é broma, non pasa nada. Non pasa nada. Entón, pues bueno, cualquera cousa, aquí estou. Alguna pregunta? Entre tanto, e se non hai máis preguntas, dicirche que polo chat, pois iso están chegando múltiples agradecementos e parabéns e felicitacións pola iniciativa, no que se destaca algunha persoa que ten moito camiño por andar aínda. Sí, pero o tema do camiño, gracias por esa aportación, porque é importante. Realmente, o sea, cando empezamos a convivencia moita xente, pues estamos solteiros, tiñamos 28 anos ou 27 anos. Realmente sí que fago outro speech importante para iso, o sea, outra reflexión. É preciso, o sea, que traballos que a mellor se recoñecen como vos, e como propios, e como moi intrincados na cultura, pois teñan renovación de equipos, porque realmente hai xente que estamos, eu falaba no outro día, creo que no sindicato, non? O sea, estamos en unha idade xa que pouco tempo despois pues, podemos estar 6, 7 anos, 8 anos máis, pero ten que vir por detrás xente, o sea, que escape, o sea, que reflexione sobre o mundo tan tremendamente individualista que se está montando incluso no sistema educativo. Eu denuncio públicamente en moitos foros esta cuestión, ¿no? O principio da individualización pertinaz da formación do profesorado. Dadevos conta que os PFPP que nos centros xa facemos os cursos por ordenador, proba e dalle, se non che salen o curso de igualdade, o curso de igualdade que é un cachondeo, con perdón de a palabra, dadeslle o cursinho de igualdade e valores, daslle, son preguntas múltiples, se non é A é a B, se non é a C, e se non é a D. E é o protocolo de memorieta e pista. Xa fixen un curso de igualdade, somos estadísticas, e somos estadísticas individuais, e isto é un problema. Porque mentras nos leven a este tipo de cursos de formación, se nos está olvidando o esencial, é dicir, eu podo facer proxectos de calidade se teño un equipo reflexivo que traballe e non traballe solo e non se tinga só o traballo dun cole. Un equipo de especialistas de infantil, o noso traballo xurde de aí, de un equipo de especialistas de educación infantil. Que tiñamos o problema que ningún director nin directora, por hai que dicir así, nin director nin directora, nos daban pasta para ir de excursión por nenos. Porque a pasta no ano 97, non sabedes se sabedes para onde iba. A que se ríe esta Belén, sabes para onde iba a pasta no ano 97? Pois iba para as excursións de octavo de XB, que se iban casi todos a Benidorm, ou a Cataluña, a hoteles e a piscina, e a discoteca. Por lo menos en a nosa zona era tendencia habitual. Gracias ao traballo
en equipo de alguna xente, pois empezamos a cambiar a dinámica. É dicir, os de infantil tuveron unha actividade, pero é un traballo en equipo que serviu non só pensamos en unha excursión e resulta que ahora serviu para formarnos, para aprender música, para mellorar deseños, para mellorar a nosa tutoría e para ser reflexivos sobre a nosa práctica. Entón, un traballo, pois, son 25 anos, evidentemente é difícil de resumilo en unha hora, pero o que máis me interesa é que ese traballo pois, axudounos a nos a mellorar individualmente e como equipo e a crear unha actividade de resposta ao que sería hoxe en día un aprendizaxe e servicio, supoño que coñecedes as siglas estas APS, pois realmente nos creamos sin sabelo pois un rollo de aprendizaxe e servicio, donde nos melloramos como profesionais e, sobre todo, aprendimos e costounos, te digo a verdade, un mundo, aprendimos a traballar en equipo, porque non sabíamos traballar en equipo. Ao principio as discusións eran terribles, eran discusións de 2-3 horas para ver si poñamos 4 xogos ou poñamos 7. E ao final, pois aprendimos. E hoxe en día, pois, non nos cuesta traballo. Moitas gracias. Obrigado a todas e a todos por escoitarme e contarvos, pois, estes 25 anos en 55 minutos aproximadamente. Moi ben, Carlos, moitas grazas de novo. E nada, polo que a nos corresponde desde a organización, vou vos trasladar un pouco que son as conclusións que recollemos de toda esta xornada, non? Consideramos que é indiscutible a vizosidade, a renovación que se nos achega desde esta etapa educativa, desde educación infantil. Si temos que buscar unha palabra común, quizáis sexa esta que acaba de mencionar Carlos, non a de traballo en equipo ou a de traballo cooperativo ou colaborativo que se mencionou en cada unha das intervencións desde a mañán ata agora, non? Teresa recalcaba, por exemplo, certos aspectos como a necesidade de estar alerta cos materiais da rede e tamén no fundamental que é este traballo cooperativo. As ferramentas que nos deixou Teresa pois, facilitarános o achegamento ao alumnado e tamén o proceso de lectoescritura. Alba María ensinounos a renovar desde a tradición, que, como ben dicía Castelao, é a eternidade, nada menos, non? O seu proxecto Regueifa Miúda, que xorde de ensinar para regueifar a quen aínda non sabe nen escribir, baseábase nos piares do movimento, da música e dos debuxos. Desde a organización apostamos sempre por un ensino creativo desde todas as materias, non? De aí a proposta de renovación pedagóxica de Mónica Carballo sobre a aprendizaxe das matemáticas, tendo en conta a liberdade, o xogo libre, o prazer como oportunidades para que o alumnado se sinta protagonista da aprendizaxe desde o acompañamento de quen ensina. Nerea, Rocío e Beatriz explicaronnos como é unha aula multisensorial desde as mesas de area ou as de luz e fomos vendo como esta aula dá pé a unha interesante transformación educativa baseada na libre circulación do alumnado, no papel acompañante da persoa docente, outro aspecto no que tamén se insistiu ao longo de toda esta xornada. Buliu o tempo mentre nos presentaban a súa aula bule-bule. Carlos acabanos de explicar este proxecto normalizador e colaborativo dos pioneiros Cholo e Nela e insistiu, como acabamos de escoitar, no traballo en equipo. Mesmo nos fixo un chamamento á propia organización que teremos en conta, Carlos, para próximas edicións de actividades. Respecto desde a CIGA Ensino e desde a SPG únicamente nos queda pois iso, agradecervos a vosa participación, o voso esforzo e queríamos recordarvos que a efectos de facer toda a burocracia que nos resta por facer agora a nós, pois que non esquezades cumprimentar a enquisa que está dentro da páxina de Moodle para que nos poidamos saber quen estivo e bueno, ademais de que é necesario que entreguemos esa avaliación, esa valoración á Consellería de Educación, non? Pois nada, que empezamos vos ao próximo ano, no que esperamos que poidamos vernos xa físicamente. E máis nada pola nosa parte. Moi boa tarde e grazas de novo.